Señor Santalices, o mellor non o colleron para conselleiro de Sanidade, pero para o Club da Comedia creo que ten vostede bastantes papeletas. O problema é que aquí a nos non nos fan gracia os seus chistes e as súas bromas, porque estamos falando de algo tan grave como a destrucción da sanidade pública. Non nos fan gracia nin os chistes, nin as bromas, nin as demagoxias, nin as mentiras que se di desde esta tribuna por parte do goberno. Falan vostedes de gasto farmacéutico, o dixen o ano pasado cando compareceu a señora conselleira para falar do aforro no gasto farmacéutico. O que se fixo foi trasladalo aos petos dos cidadáns. E o comentei outro día na comisión, vostedes aceptaron esa especie de auditoría das medicacións que se sacan da farmacia. O problema, o que non comentan, é que hai máis de 400 medicamentos que xa non están dentro da carteira do Ministerio de Sanidade e, polo tanto, eses non se contabilizan porque deses non hai receitas. E deses son os medicamentos máis comuns e dos que máis teñen que prescindir as persoas. Polo tanto, trampa, porque trasladaron ese gasto sanitario ao peto da cidadanía. E falando, pois, da atención, os aparece mentira que aquí veñamos presumir cando se cumplen agora 2 anos do apartheid sanitario. E o debatimos aquí en máis ocasións, aparte dese protocolo que estableceu a Consellería de Sanidade, siguen quedando milleiros de persoas sin asistencia sanitaria. Veñen denunciando a súa neguedez. E máis, falou vostede, señora conselleira, desa directiva para asistencia en Europa. Pero é que, ademais, vostede saberá que dentro desa directiva as persoas que se vayan a outros países comunitarios teñen que adiantar no seu peto a asistencia sanitaria, pagala, e despois saberemos se lle desembolsa. Por lo tanto, é unha medida máis clasista dentro das súas medidas, dentro desas medidas as que a Troika lle está, bueno, non sei se obrigando, porque a vostedes se están pensando e se está encantando. Non, e se falamos de investimentos públicos, e falamos deses hospitais, e falamos deses centros de saúde, que antes eran, non sei, 60, agora son 15, e son 15 e gracias, porque os fondos non son propios. Os fondos son, na súa maior parte, fondos FEDER, que se non os gastaban agora, ian caducar. De feito, xa o veremos, porque imos presentar iniciativas a respecto diso. No caso do Hospital do Sané, señora conselleira, vostedes teñen no pliego de condicións uns prazos que pues exceden o tempo que teñen vostedes para gastar eses fondos FEDER. Vamos a ver como fan. Non sei que coellos se sacarán da chistera esta vez. E por certo, non de datos transversales, porque vostedes pues encanta dicir que a non nos gustan os datos, sin embargo, vostedes non dan datos certeros, porque según os datos do Ministerio de Facenda, Galicia é a terceira comunidade con menor gasto sanitario en saúde por habitante. E antes, ao principio do verán, desmentiron todas esas, bueno, esas mantras que digo vostedes, que supoño que repetirán agora cando presenten os orzamentos, de que temos moitos gastos sociais, este tipo de cousas. Ese tipo de mantras, ese tipo de eslogan, ese tipo de propaganda, non? Quedaron desmentidos cos datos públicos, porque vostedes non contabilizan a débeda cando veñen aquí a dar datos de investimento. E resulta que, ao final, somos dos que menos investimos en sanidade. Ben, e falamos da libre elección, falemos da libre elección, porque ao final vostedes prometeron a semana pasada que iban a sacar ese anteproxecto de decreto que todavía estamos esperando a que se aprobe, que resulta que non é tan maravilloso como dicían vostedes, porque a lei estará aprobada, estará en vigor, pero non se pode aplicar porque non temos os decretos que regulan. E logo resulta que se iremos a letra pequena, eso de poder escoller hospital, bueno, daquela maneira, non? Porque vai a ser solo para casos novos de saúde e, ademais, vai a depender, pois, do criterio da Consellería de Sanidade que vai a dicir si os criterios económicos e organizativos o permiten. Ao final, queda isto, fume e propaganda para facilitar máis privatizacións dentro da nosa sanidade pública. Por favor, non terxiverse, que nos aquí non criticamos a prevención. Pero sabe que pasa? A prevención non se fai con maquiniña, señora conselleira. A prevención faise con persoal de atención primaria e vostedes están destruindo atención primaria e os programas de prevención. Por lo tanto, menos demagoxia. Ademais, vostede fala aquí que queren aplicar a innovación, sí, pero a privada, porque vostedes desfixéronse de toda a innovación e investigación pública e porque están privatizando todas as novas tecnologías
tecnoloxías. Por tanto, de que nos ven a falar aquí, si como xa lle dixen nalgúnha ocasión, vostedes son firmes seguidores dese libro blanco da sanidade da señora Thatcher e das políticas neoliberais do señor Reagan. Ao final, iremos camiño da sanidade de Estados Unidos, que é a que máis gasta, máis implica do seu bruto interior bruto e a que menos servizos públicos ten.